socialista, son un liberal económico, non son un liberal político. O que me interesa é a liberdade económica, porque entendo, pois no debate podemos explicarlo, que da liberdade económica é onde se deriven as demais liberdades, non ao revés. A liberdade principal é a propiedade privada, entendo que toda liberdade política, en última instancia, é unha extensión da propiedade privada. Sea a liberdade de expresión, sea a liberdade de manifestación, sea a liberdade de reunión, etc., todo en última instancia implica existencia de liberdade económica. E máis, sin existencia de liberdades económicas non hai liberdades políticas. Iso é o primeiro punto que podemos plantear para empezar a definirnos. As preguntas que fan Eduardo son deste estilo. Primeiro, é o concepto de justiza que teño, é un concepto de justiza distributivo. É dicir, a justicia, decían os gregos, que era darlle a cada quen o seu. Eu non creo, por exemplo, en conceptos como de justiza social. Vamos entrar despois filosóficamente a debatir este punto, pero non creo que haya conceptos de justiza social, porque é un concepto que é ambiguo, que non se pode definir. É un concepto que Thomas Sowell decía en un libro que se chama The Quest for Cosmic Justice, decía que é unha especie de justiza cósmica, algo que pretende eliminar todos os azares da vida, todos os erros da vida. E normalmente o programa de justiza social se centra en eliminar algún tipo de injustizas que definen os redistribucionistas, etc., como injustas, sin ter en conta que o mundo en sí é desigual. En última instancia, é unha transposición. Conceptos como igualdade ou conceptos deste estilo son transposición de conceptos matemáticos ás ciencias sociais. Creo que é un erro moi grande. Os seres humanos non son iguais, somos distintos. Somos iguais, en todo caso, en dereitos ou en deberes ou en igualdade dentro da lei. Pero os seres humanos non somos iguais. Entón, pretender facer dos seres humanos iguais é intentar transpoñer un concepto que ven das matemáticas, 2 máis 2 é igual a 4, pero A non é igual a B. Eu non son igual que Padín, non son igual que Gonzalo, non son igual que Cra de Vos. Somos distintos, de feito, a gente nos conoce pola rúa e nos distingue pola rúa, pois unhos somos máis novos, outros máis bellos, outros máis gordos, outros máis flacos, un máis sanos e outros máis enfermos, un máis listos e outros menos listos, un máis guapos e outros máis feos. Hai un libro moi bonito para apuntar estes temas, que é o de Nancy Etkoff, por exemplo, para tratar estas cosas, se chama La supervivencia dos máis guapos. Explica a cantidade de desigualdades que se derivan do mero feito da belleza, que é impresionante. Cantidade de desigualdades que se derivan do mero feito do azar biolóxico de ser máis guapo ou máis feo. Xa sin entrar en disquisición de se un está sano e outro enfermo. Claro, que insusto que hai personas moi novas e moi brillantes que morren con 25 anos, e outras moi malas e moi incompetentes que morren con 100. Eso é susto e insusto. Outras personas son como Einstein, outras son como a mí, que non son nada listo, que llevamos a hacer? Outras son fortes, outras son débiles, outras son atractivas e son simpáticas, e outras non son simpáticas. Unhas personas teñen dotes políticas e outras non teñen dotes políticas. Como é que quero dicir que a eliminación dunha desigualdade o que leva a que brillen outras desigualdades? Por exemplo, sociedades socialistas, cando pretenden establecer criterios ou parámetros de justiza social, efectivamente, eliminan as desigualdades de corte económico e pretenden que todo o mundo tenda a vivir ou ten un nivel de vida económico igual, pero entón o que brilla aí son as desigualdades de tipo político. Efectivamente, non hai propietarios de medios de producción, todo o mundo propietario das súas empresas, pero entón o que brilla é outro tipo de desigualdades. É dicir, brillan as desigualdades de corte político. Efectivamente, Fidel Castro ou Raúl Castro ou Kim Jong-il ou cualquier líder dunha sociedade pretendida socialista vive distinto. Eu recordo cando viu Fidel Castro a Santiago, non dormiu no Hostal Recarei, dormiu no Hostal de Reis Católicos, non foi a comer o Rei do Bocadillo, foi a comer o Vilas e deron o mellor marisco, o mellor peixe que había, e non o comeu o corpo místico de Cuba. Quen dormiu en colchón de plumas non foi o corpo místico de Cuba, foi o corpo físico de Fidel Castro. Quen comeu aquel marisco foi o corpo físico de Fidel Castro. Por o mero feito de ter unhas capacidades políticas espectaculares, porque o señor ten capacidades políticas espectaculares, por disfrutar duns bens que só como un dos mortais ten. Quer dizer, eliminamos unha desigualdade e prefacemos brillar outra. É un libro moi bonito tamén que explica estas cousas para falar destes temas de justicia social e así, ou das pretendidas desigualdades, se chama La envidia e la sociedad, que explica este tipo de temas, como hai miles e infinitas desigualdades entre os seres humanos e cada unha delas é susceptible de cometer, podemos chamar de entre vírgulas, injustices. Falando da beleza, que falaba disto, que falaba dunha sociedade en que eran todos iguais, todos ganaban o mismo, todos traballaban o mismo, todos tiñan a mesma renta, todo o mesmo traballo, etc. Pero feos fan unha revolta. Fan unha revolta e fan unha revolución reclamando a justicia facial.
De tal forma que os pobres, os feos, que somos excluídos da sociedade, se os opere para ser máis guapos, e que os guapos se os opere se de forma cara para que sean máis feos, para que non hai injusticia nese aspecto. É dicir, que chegados ao extremo, as desigualdades humanas son infinitas e podemos elaborar toda unha teoría de todas as desigualdades que hai e como estas desigualdades poden levar todas potencialmente a unha injusticia. Cando falamos de justicia social, falamos dun termo elaborado normalmente por redistribucionistas. E normalmente se refire a igualar as condicións de renta, non o demais educación. A ver, se me explico. A inteligencia, por exemplo, igual que a beleza, igual que a saúde, igual que o tipo de cosas, podría ser redistribuída. Podríamos mandaros, por exemplo, os máis capaces de si hai alguna medida de eso. Se hubiera alguna medida de eso, que tampouco creo que exista. Pero podríamos mandar a máis capaces a peor escola que hubiera aquí en Galiza. A peor escola que hubiera aí no peor barrio que hubiera en Vigo, ali mandábamos os máis capaces. E, sobre todo, impedíamos que pasaran da eso. Porque son moi capaces en que pedir que medren máis. E, a súa vez, os máis lerdos, se tamén houver unha medida deso, podíamos mandarlos a estudiar a todos a Yale ou a Harvard ou a MIT. Así, igualaríamos. Pero a xente diría, eso é absurdo, e por que é absurdo? É o mesmo tipo de redistribución que se usa contra os ricos, simplemente. O que pasa é que quen define o que é xusto e insusto son os intelectuais. E os intelectuais o que teñen é moita capacidade intelectual e non lles gusta que se redistribúa a súa capacidade intelectual. Entón, queren que se redistribuya a capacidade dos outros. O intelectual, o que ten capacidade mental, de escribir, de falar, de razonar, pero que non ten capacidade para ganar cartos. Non sabe vender cebolas, non sabe vender tomates, non sabe facer unha barra de pan, non sabe vender chourizo, nin sequera sabe facer o Facebook. Non se lle ocurriu a él. Pero sabe de Kant, de Popper, de Platón, sabe así, de cosas todas así, entón é moi fino, é moi erudito. Entón, lle rabea, porque neste mundo que ele está, o que se valora é o que vende cebolas, non o que sabe de Platón. Entón, quere un mundo rediseñado no que quen mande él. Por eso claman por modelos de estatistas, claman por modelos de redistribución, pero redistribución da renta, non da inteligencia. Porque eles o que queren é diseñar un mundo que no que manden sean eles. E ese mundo do Estado. O mundo do Estado é o mundo no que triunfan os intelectuais, porque é un mundo que se basea en exámenes, en capacidades orais, en capacidades políticas, en capacidades deste estilo. Entón, ese é o mundo que pretenden. Entón, queren redistribuir, pero de acordo con que lle convenga a eles, non con que lle convenga a sociedade. Fan unha redistribución deste estilo. Fíxense un detalle. Amancio Ortega, por exemplo, dirixe todos os días 50.000 persoas, máis ou menos ben. Vai andar a empresa. Amancio Ortega non sería capaz de dirixir un negociado con dúas persoas na Universidade de Vigo. Non lle deixarían dirixir un negociado con dúas persoas. Para dirixir un negociado con dúas persoas fai falta xa un nivel de bacharelato ou de diplomado. E para dirixir 10 persoas fai falta un licenciado. O Amancio Ortega non podría. Pero, en cambio, dirixe todos os días 50.000 persoas. Porque no mundo do Estado, o mundo reside burocráticamente por exámenes, títulos, grados, etc. E iso é o que queren os intelectuais. Os intelectuais queren un mundo deste estilo. Pois digo que hai certa falsidade cando falamos de justicia social porque se refire a determinados conceptos. Conceptos como igualdade. Igualdade de oportunidades, para que? Porque igualdade de oportunidades tamén se centra ese concepto na igualdade de oportunidades, normalmente na educación. Non se centra en outros ámbitos. Por exemplo, non teño igualdade de oportunidades con Messi. O fútbol é máis novo, corre máis camín, máis fuerte, máis alto, etc. Non teño igualdade de oportunidades con ele. Non teño igualdade de oportunidades que Brad Pitt para ir a ligar polas noites. Se é injusto, non é así o mundo que íbamos a facer. Cambiou xa máis políticas públicas que Brad Pitt. Eu distinguiría sempre entre liberdade negativa e liberdade positiva. Para min a liberdade só pode ser negativa. Non pode haber liberdade nin dereitos positivos. E o problema a día de hoxe, a maior parte das liberdades son liberdades ou dereitos positivos. É unha carallada que se lle ocurriu a un señor que se chamaba Tom Paine, que se un libro que se chama Os Derechos del Hombre, nos tempos da Revolución Francesa, despois se lle ocurriu a Blanc, despois se lle ocurriu a Stuart Mill, influído pola pécora da súa muller. Non é aquí a cosa de falar dela mal. Pero se lle ocurriu, escribiu un libro que se chama así Os Principios de Economía Política influyen nestas cosas. E os discípulos de Stuart Mill, o suizo Stephen, toda esta xente, pues empezou a falar xa de direitos positivos e aí quedou o conto. De feito, se constitucionalizar a idea de que temos direitos básicos. Non, señor, non hai direitos positivos. Hai dereito, por exemplo, que eu teño unha novia. Hai dereito que teño un amigo. Podo ter un dereito, por exemplo, positivo a ter unha novia eu? Si ou non? Que dicen? Pois non, porque para que teña unha novia, que implica? Para que poña na Constitución que teño unha novia, que implicaría eso?
Porque creía que habría que obligar a una persona que no quiere andar conmigo, en última instancia, ese derecho se concreta en una persona concreta material, para que utilice ese derecho. Entonces, habría que obligar a alguien que no quiere andar conmigo positivamente cuando hubiera conmigo. Y diría, claro, obviamente no puede haber un derecho positivo de tener una novia. Pero es que el derecho a un trabajo es algo semejante. El derecho a trabajo quiere decir que alguien que no me quiere dar trabajo, tiene que estar obligado a alguien a darme un trabajo. Alguien, si no tiene derecho a una vivienda, implica que alguien tiene que pagarle al señor Marqués una vivienda. Es decir, eso no puede existir jurídicamente ni moralmente un derecho positivo. Solo pueden existir derechos negativos. Porque los derechos positivos son siempre derechos de agresión contra una tercera parte. Entonces, moralmente, a mí ese tipo de conceptos me... Y si no, un problema contrario. Y después, es un tema para desenvolver, que fue antes que se me esqueció. Y después tocar muchos temas. Para dentro con muchos temas interesantes. Pero me gustaría muchos. Falaba de la farmacia, porque no solo de políticas no puede tener una farmacia. Es que no puede comprar una farmacia no teniendo cartos y contratar a un farmacéutico. No puede. Y eso es un privilegio. Pero me interesa el tema de la separación de poderes. Eso es otra falacia. Ningún sitio del mundo puede haber, con el Estado actual, separación de poderes del Estado. Primero, los jueces son funcionarios. Son funcionarios, quiere decir que es una relación jerárquica, que depende del Ministerio de Justicia y depende de un fiscal general del Estado, elegido jerárquicamente. Depende de un Consejo General del Poder Judicial, elegido jerárquicamente. ¿Quién controla? O PSOE, por ejemplo, de Dios, en España, controla. O PP no es un momento, que no es cosa de partidismo. Controla o poder ejecutivo, o poder legislativo y o poder judicial. Controla los tres. Y controla todo a misma persona, a maquinaria del partido. Maquinaria del partido escolle los miembros del gobierno, a maquinaria del partido escolle que van a ser diputados, eso de legislativo, una cosa independiente, de eso nada. Y esto lo hace José Blanco, que va a hacer. Y José Blanco dice que va a ir para el gobierno. Y José Blanco nomea al secretario general del Poder Judicial, o no. Y más, y si no le gusta una ley, simplemente no la aplica. Como no se aplica, va a Aznar, que no es cuestión solo por entrar en el PSOE, en el PP, o no, nunca se aplicaría el bloque, algo similar. Eso es una ficción. Pues hay un señor que se llama Anthony de Yasai, tiene un libro muy bonito, que se llama El Estado, así simplemente, y explica y demuestra perfectamente que no existe en ningún sitio moderno separación de poderes, que es una falacia. Separación de poderes podía existir en tiempos antiguos, cuando la justicia era independiente del Estado, es decir, cuando estaba sometida a clases, por ejemplo, eran los nobles los que impartían justicia o eran los religiosos que impartían justicia. En ese caso, había independencia del Estado. O caso típico de la gentry británica. Los nobles británicos eran encargados de aplicar la justicia en su territorio, pero no eran justicia estatal. En el momento actual, desde que los suizos son funcionarios, por tanto, ahora de ejecutar las sus sentencias, tienen que agradar un poco o gobierno, porque si no, no ascenden, simplemente. No ascenden a carga judicial y no llegan a ser suizos supremos, no pasan de suizos de base, como no agradan las sus sentencias a quien tenga capacidad de ascenderlos, y quien tenga capacidad de ascenderlos es un órgano político. Entonces, ¿dónde está ese separación de poderes? Puso varios ejemplos. No, es una ficción muy bonita, está muy bien, pero parece que no es real. Es un conto para engañar a los nenos de pequeños, pero no existe tal conto, y es bueno que sepamos. O sea, desde el principio, por muy bien que quede, y la Constitución lo diga, y todas esas cosas. Todo ya para vos. Bueno, yo creo que se está haciendo una caricaturización de la realidad, pero las caricaturas no representan la realidad tal como es, ¿no? Es decir, que yo tengo la impresión... Es pues ejemplo, sí. Do construcción, como no se cambia, porque no se cambia. ¿Y quién falla ejecutar? Perdón, ¿quién falla ejecutar eso? A ver, si el gobierno no llega a ganar ahora por conveniencia política, este gobierno no anterior, repito, no es por aquí, por el PSOE, o el bloque faría lo mismo. Quiero decir, parecido. O conversencia, no sé. Pero digo, no, es un matiz. Pues un ejemplo muy sangrante. Levan 3 años en prorrogados. ¿Quién les obliga a cumplir la ley? Los que gobiernan. Nadie puede obligar a cumplir la ley a sí mismo. Bueno, he vuelto a decir que bueno, se te ha feito una caricaturización de la realidad de política de un país. E que algunas das cuestións que poden estar detrás dese argumento, parte deses argumentos poden recoller parte da realidade, pero que a presentación excesiva que se fai dos mesmos, o único que falla é quitar calquer tipo de veracidade, é dicir, a caricatura supera os defeitos do sistema. Calquer sistema político ou económico ten moitas cuestións para analizar dende distintas perspectivas e pode ter puntos positivos e puntos negativos. Criticar o sistema
sen facer cando menos unha análise comparativa da realidade, é un erro que só conduce ao negacionismo dos puntos positivos que ten calquer democracia moderna. Porque igual que Bastos con todo ese énfasis manifeste ese tipo de cuestións, dende logo recoñecerá que a situación da democracia española é moito mellor que a de calquer outro modelo político dictatorial ou modelo comunista ou calquer modelo similar. Estamos de acordo no mínimo? No. Bueno, entón si temos... Entón a caricatura non é unha cuestión de exageración, sino de unha visión absolutamente fora da realidade da situación política e económica internacional, na miña opinión. Perdón, en Europa hai tres estados que son monarquías absolutas e son os tres as rentas per cápita máis altas de Europa e probablemente gozan dos niveis de liberdade máis altos de Europa, según Liechtenstein, sí. Principado de Mónaco e hasta fai pouco Andorra. Nos tres non hai democracia, non digo, se pode discutir a democracia de cosas boas e malas, pero que se me negue esto, quero dicir, non hai democracia ali, son monarquías absolutas, son residuos da Edad Media, e non veo ali que a xente escape como ratas despavorida de tan horrible sistema como hai en Mónaco, máis ben creo que o revés, quero dicir, que hai exemplos. Ahora, déxame a mí. Ben, digo que hai exemplos contrarios, e se me poden ocurrir máis. Déxame contestar. Eu quero dicir que si eu entendía que o que había era partes argumentos que facían unha caricatura de realidade e o que se dice é que a foto é totalmente distinta e que se negan algunhas cuestións básicas que fan o recoñecemento de que o modelo de funcionamento democrático das sociedades contemporáneas actuais é o mellor modelo que se ten coñecido ou aplicado en todo o tempo, en todo lugar na historia da humanidade, entón temos unha diferencia moi radical, non son simplemente coa perspectiva que ti máis eu podamos ter, senón coa propia corrente que de pensamento liberal que pode estar detrás dese pensamento e que, dende logo, eu dubido que acepte, polo menos os seus principais referentes actuais non o farían, algunha das cuestións que se desprenden detrás desa argumentación. Se facemos un análise institucional comparativo, é evidente que hai moitos déficits en cuestións, pero para falar das institucións temos que facer análise comparativo. Hai que comparar, porque calquer institución que exista nunha sociedade pode ser moi mala ou moi bo en función do que a que iramos comparar. E, polo tanto, cando que iramos facer un xuicio de valor sobre a conveniencia ou non dunha realidade, só en base a un punto de comparación poderemos determinar os seus puntos positivos e negativos. Facer unha comparación de un modelo idílico, perfecto e inexistente coa realidade na que vivimos é unha falacia a non ser que alguén plantexe o sistema alternativo e os cauces para acabalo. En toda a intervención non escoitei ninguna súa cuestión sobre unha reformulación ou un modelo distinto que poidese ter unha aplicación. Porque esas construccións institucionais nas sociedades son fruto dunha evolución en tempo e en historia. E as construccións institucionais pónense moi ben no que o maestro Cous decía na economía da pizarra. A pizarra vale todo. Podemos debuxar o que queiramos, de liberdade, de justicia, de benestar. Pero cando falemos de realidade política económica, temos que conseguir un sistema que interiorice un montón de incentivos e de realidades e lles de solución. Claro que o sistema español ten moitas deficiencias institucionais. Na independencia do poder judicial, sen dúbida. Na posibilidade de separación de poderes, sen dúbida. Estamos nun sistema parlamentario, non nun sistema presidencial como norteamericano, no cal o poder legislativo e executivo son elexidos en eleccións distintas. E aquí, o xerme do sistema impide unha separación moito máis eficiente, como en calquer outra democracia parlamentaria e hai nas longas da bondo, por exemplo, na tan debatida estes días para o caso británico. Porque temos unha burocracia con moitas ineficiencias, sen dúbida. Porque os partidos políticos poden ter un componente nespótico, con barreiras de entrada, con mercados pouco competitivos, tanto dentro do partido como no nivel do mercado político externo. Porque pode haber moitos problemas, pero en todo caso o sistema que funciona na actualidade en España é un sistema que dende a Constitución do 78 ata hoxe en día ten permitido un nivel de liberdade política e tamén económica superior a calquera outro momento e comparable con seus máis ou menos o noso entorno máis inmediato. Algúnas das cuestións que se teñen dito tamén merecerían algún tipo de rectificación, na miña opinión, ou polo menos algún tipo de contexto. Sobre a cuestión da lingua, é un tema largo e cumplido, pero evidentemente, cando menos, temos que entender que igual que esa liberdade que debe permitir a cada quen poder utilizar a lingua que queira, e incluso podo entender tamén que en boa parte da educación que haya un componente de liberdade para elegir parte, o Estado non pode deixar o seu deber
de garantir unha determinada educación en todas as materias e tamén na cuestión da lingua, porque a socialización faise nas familias, pero nunha sociedade na cal o Estado ocupa un papel fundamental, e que ninguén se poida olvidar dunha cuestión que pode ser importante. O concepto de liberdade sempre está vinculado á sociedade. O individuo experimenta a liberdade dentro da sociedade. E se falou moito de Montesquieu, pero habería que falar tamén de Rousseau. E ese pacto social que establece o fundamento para que exista unha determinada vida en sociedade cun determinado orden, e polo tanto tamén é fundamental para entender a posibilidad de reparto de liberdade, implica que ese papel da liberdade sexa conxunto entre ese Estado que configura esa concreción do contrato social coas familias. E, polo tanto, nesa liña, tamén eu moito mostro a miña discrepancia. Hai tantos argumentos que se me iría moi longo todo responder. Rápidamente. Eu cando falo de liberdade económica como base é por unha razón. Sin propiedade privada non hai liberdade. A liberdade política require dunha base material. Que quer dicir isto? Quer dicir que eu teño que poder ter un xornal para poder ter expresión, teño que ter unha emisora de radio. Teño que poder a un sitio físico onde poder reunirme. Se o Estado posúe ou regula os medios de, por exemplo, nunha sociedade socialista, por exemplo, que todos os medios de producción foran estatais, onde editaba o meu xornal? Onde me reunía eu? Como facía eu para emitir a radio? Eso o vello Salvador Allende tan mitificado por aquí, que Deus teña na gloria, pero tiña unha fea costumbre. Él non prohibía, non censuraba a prensa, simplemente nacionalizaba o papel de prensa. Él non prohibía emisións de radio, simplemente nacionalizou a importación de repostos de radio. Simplemente que para poder emitir na radio había que pedirle permiso a él. Quero dicir, se hai propiedade privada, eu na miña casa podo reunirme, conspirar, facer o que queira. Se hai propiedade privada, eu podo comprar un xornal e emitirme e editarme o xornal e fotocopiar o que queira e editar o que queira. Se hai propiedade privada, eu podo comprar unha emisora de radio e emitir o que queira. E toda agresión contra a prensa, contra a radio, contra a televisión, é sempre unha agresión contra a propiedade privada, contra a liberdade dunha persona a emitir cos seus bens, con súas propias máquinas, con súas linotipias, o seu propio xornal. Sempre é unha agresión. A censura é unha agresión á propiedade privada. E dai se derivan as propiedades. A prohibición da liberdade de reunión implica violar o dereito de reunir a quen queira na miña casa ou no meu espazo ou no meu salón ou que queira, ou que eu alugué previamente. E implica unha violación da propiedade privada. Por iso digo, da propiedade privada e da liberdade económica é donde derivan as demais propiedades. E porque cualquier agresión a liberdade é unha agresión sempre a propiedade privada. O que dous puntos, o segundo punto do Pepe Blanco. Si é certo que podes diseñar un sistema institucional así que os suíces están separados, etc. Pero quen implementa as medidas dos suíces? Eu lembro unha sentencia moi famosa que o suíce, o Tribunal Supremo, non sei que mandou devolver unhas emisoras que collera a ser. O goberno dixo que non lle daba gana. Facía como facían como se facían as colonias españolas. Acate esa sentencia, pero non se cumpla. E quen lle fai cumplir a sentencia executiva? Quen lle fai cumplir? Con que armas, con que forza, con que pistolas, con que lle faz cumplir o sentencia executiva? E o sistema electoral español non é dos peores nin é dos mellores. Precisamente se ves o debate en Inglaterra agora é que queren facer un sistema como español. É dicir, ou un sistema parecido. Pero bueno, ten unhas ventajas e subvenientes. No sistema electoral británico, un partido potentísimo, liberal demócrata, quedou fora de todo por precisamente por ser un sistema como o británico. O sistema electoral español, esta é unha anécdota, inventou no don Carlos Ollero. A ver, foi Adolfo Suárez que dixo, eu teño 30% dos votos e os teño aquí. E dixo a don Carlos Ollero, que era un catedrático de políticas nos tempos de Franco, dixo, don Carlos, fagan un sistema electoral que con estes votos que teño aquí, que teño maior absoluta. Inventou o sistema que temos. É así, foi literalmente así. Non está, parece que estamos falando de broma, foi literalmente así. Vos pensades vos que foi unha reflexión teórica, non, señor? Dixo, foi un encargo, dixo, pues había que poñer unha barreira de entrada, que poñer un número de diputados mínimo, de tal forma que o voto de Soria ou o voto de Guadalajara valgan varias veces, en Galiza é igual, o voto de Ourense ou de Lugo vale o doble que dun de Pontevedra ou de Coria, como debe ser, porque Ourense votan ben. O de Pontevedra e de Vigo votan mal. Parece-me de correcta. Sí. Falando desta discusión, esta conexión entre liberdade e propiedade privada, a miña pregunta é, claro, eu entendo, a ver, o mellor se o profesor Bastos tivera habido a miña exposición,
podías haberme contestado, pero como non estaba aquí, voy a plantear esta dúbida que teño eu. O profesor Bastos coñece o que é un ben de consumo rival. Temos unha mazá. Claro, necesariamente, se queremos que a xente escolla con liberdade que facer con ese ben, hai que darlle a alguén. Pero darlle a alguén a un e non a outro non é unha cuestión de liberdade. É unha cuestión de outros principios. O millor, profesor Bastos, ten o principio de fillo de puta último. O millor ten outro na cabeza. Pero eso é distinto da liberdade. En ese sentido, unha discusión de justicia dentro do liberalismo é factible. É decir, que o susto é, fillo de puta último, a min, pues me sembra, fai sembrar certas dúbidas. O susto tamén, non sei que pensará o profesor Bastos, da lei de propiedade intelectual. Totalmente en contra. Totalmente en contra. Un tipo ten unha idea e apropiase desa idea. Por que? Porque está totalmente en contra porque vostede probablemente pensa que é un recurso que non debe ser apropiado. Efectivamente, é compatible a liberdade con unha decisión onde certos recursos non son apropiables. Pero entón, en que medida hai esa relación entre propiedade e liberdade? Cal é o seu criterio para asignarlle a propiedade e a liberdade de escoller con liberdade e que non lle escolla a outro a unha persona e non a outra? O seu presidente plantea esa origen da propiedade. A propiedade aparece precisamente porque ou ten el o micro ou teño eu. Ou decir, non hai micro para os dous. Pero por eso aparece a propiedade privada. Cando un ben se conforma en escaso, a mellor forma de xestionálo, hai toda a teoría de estados comuns, de o premio Nobel a esta señora, este ano, etc., por debatir este tema dos problemas comuns. Cando un ben deixa de ser escaso, como en principio a terra había para todos... O profesor Bastos probablemente con escaso quere decir rivais. Sí, rivais, sí. Vale. Rivais quere decir que non, non podemos... Non é o mesmo. Sí, escaso, porque quere decir, cualquier cousa non podemos ter dous a vez. Eso é rival. Pero es que a... Se é costoso... Espere, a propiedade intelectual podemos ter dous a vez. Quero decir, eu podo ter miña idea, decir, ya vostede, ahora temos un momento dous na cabeza. Decir, por exemplo, o Estado é malo. Esta idea teño eu, ahora temos usted tamén na cabeza. Non hai consumo rival. Entón, para aí non hai propiedade intelectual. A propiedade intelectual é un invento dos Estados... do século XVI en adiante, que para darlle a seus amiguitos empezaron a facer patentes, empezaron a facer concesións, empezaron a facer privilexios para darlle a seus amiguitos, que, por exemplo, nos naipes, que só eles podían fabricar os naipes, ou só eles podían fabricar tal cousa, e puxeronlle copyrights e cosas por o estilo. Despois, para fornecer determinados intelectuais, tamén dixeron esa idea da propiedade intelectual, tal cosa así, comprenderás totalmente en contra da propiedade intelectual, non da propiedade física, porque son de naturaleza distinta, unha non rival e outra así. E por eso matizamos este tipo de cousas. Claro que hai que buscar unha forma de asignar os recursos, porque senón a alternativa que pron un micro do señor Nievas non é fillo puto último, é a guerra de todos contra todos para coller un micro. Por iso, pero cal é o seu criterio? Que? Cal é o seu criterio? O meu criterio é de establecer criterios de propiedade basados no momento. A propiedade non é algo natural, é un invento humano. Baseados non é algo que este na especie humana, é un invento humano. Hai moitos traballos sobre este tema. Hoppe, por exemplo, ten un libro que se chama The Comics of Economy and Ethics of Private Property, que fala destos temas todos. Non? Dicir, é un criterio, simplemente, cando uns bens deixan de ser este, como aire, o aire ainda hai para todos, pero non hai pelea. Se non era para todos, había que poner un precio. Non quedaría outra. E como os micros, como a terra, na terra, mentre había para todos, non había propiedade da terra. En cuanto empezou a terra a sufrir un uso intensivo, empezou a privatizar a terra. Por que? Porque elimina conflitos. Si quer un argumento de coste utilitario, pero elimina conflitos, porque cada un ten o seu, limita o daño, ti cuidas a tua terra. E se a terra fora común, hubiera unha mala colleita, había que repartir a tiros. Se a colleita fora mala, pues, me fastidiaría e se tendría un incentivo a cuidar para o que ven. Pero solo me fastidiaría eu, non os demais, me explico. Bueno, pero un criterio utilitario non deixa de ser un criterio de justicia. Sí, é un criterio de justicia, pero bueno, creo que falar Gonzalo. Non me escapo do tema, xa se dix. Non, fala.